Afganistán había un nivel moi alto, como ven sucedendo nos últimos anos, o cal denota que a capacidade da narrativa galega cada vez é maior. Curiosamente, este ano había novelas de certa densidade, novelas tanto en extensión como na propia estrutura da novela, ¿no? Novelas densas, novelas fondas, novelas profundas, menos quizáis novelas de aventuras ou menos novela negra, como sucedía máis frecuentemente os outros anos. Pero bueno, supoño que son un pouco coincidencia de cada ano, non? Pero o nivel era extraordinario, e tamén igual que outros anos, igual que o ano pasado, desde logo, calquera das finalistas podría ter sido premio, non? A novela premiada, o xurado tivo moi claro desde o principio, desde o primeiro momento. De feito, eu estou realmente sorprendido. Creo que, non sei se levo 12 edicións como secretario do premio, e creo que esta é a primeira vez que sucede que desde o primeiro momento non hai desacordo, non hai prácticamente debate, porque a unanimidade do xurado é absoluta, non? Decir, incluso outras veces, cando se fallou por unanimidade, pois houbo debate, non? Decir, esta vez era unánime a concorrencia das opinións, non? É unha novela fantástica, unha novela que recrea o ambiente dunha vila, a vila de Moreira, unha vila que rende homenaxe a Cunqueiro, na Riba de Cunqueiro, e moi especialmente o Sinbad, e a través dun personaxe, sobre todo dun personaxe que Uxío Oliveira vai construindo, pois tamén os outros personaxes da vila, personaxes casi sempre entrañables, personaxes fantásticos, personaxes curiosos, singulares, son personaxes que nos van construindo unha atmósfera na que o tempo é fundamental. É dicir, o tempo é un elemento nuclear, e contrariamente o que parece, pois o tempo é o que lle dá a novela ese ambiente intemporal, non? É dicir, porque toda a novela ten un ambiente nebuloso, intemporal, que consigue gracias a esa reflexión en torno ao tempo, que é un tempo parado, un tempo morto.